por 3, 6, 2 por 4, 8, 2 por 5, 10, 2 por 6... Era un local ali no Seios de Afonso, normal, como esas, como estas, máis ou menos. Nunha casa particular. Tiña cuadras. E tiña uns animales debaixo. Entrábamos, saludábamos á profesora, nada, buenos días, como está usted? E ela decía, bien, bien, e tú? Bien, gracias. Era así. E íbamos para a mesa e ela. O nombre del Padre máis ben cando salíamos, e rezábamos antes de salir. Ave María Purísima, buenos días, como está usted? Buenos días, tenga usted. E logo sentábamos, os pequenos nunhas tablas así alrededor, os pequeniños, con libriño pequeniño na man, e os maiores nos pupitres, porque non collíamos todos nos pupitres, que eran moitos rapaces. Os pequeniños tiñan o libro así, o libriño na man, xa non sabían, claro, nada ainda, iba enseñando ela, ou un rapaz maior, do estado, pero a escola que había ali era nunha casa particular, non había outra escola. Solo libros, o mapa, o cuadro do Franco, os encerados e nada máis. No encerado escribían, porque eu xa non cheguei a tempo porque salín moi prontiño da escola. Fui moi poquinho tempo á escola. Éramos unha aula aproximadamente un pouquiño máis que este local. Éramos 80 nenos, entre nenos e nenas. É unha sola mestra. Entrábamos, sentábamos, cando mandaban a tomar a lección, estudiar a lección, poñíanse todos en fila, así polo pasillo, e iban tomar a lección, o sea, a lección, que son libriños así que non se sabía, a maioría non sabía, al menos que lle enseñaran na casa, porque ela ali non tiña tempo de aprender a nada. Os que eran un pouquiño máis ou na casa e enseñaban algo, pois iban salindo. Os outros terminaban o libro todo roto antes de aprender aí a U. Se íbamos ao mapa, pois íbamos todos, ou desde fora, os máis pequeniños diante, os outros detrás, e ela, España, limitar al norte, todos cantando. O mar Cantábrico, é todo así, todo alrededor. Aprendíamoslo de rutina e de cantalo, porque o dicíamos cantando. Pero... Pois cantábamos a tabla, cantábamos as provincias, todo iso, todo era cantando, que non aprendíamos de outra maneira a cantar. Se cantabas algunha vez, xa saben máis ou menos o que se podía cantar. Non cantábamos a Rianxeira, ni moito menos, Si cantábamos o Cara al Sol, si... na escuela, eso sí. Un día a semana. De material, pois... Pizarra, o tinteiro... O mapa, o encerado a escribir, sumar, restar, sí. Pero eu, cando fui á escola, era individual. As rapazas abaixo e os rapaces arriba. Tamén. Estábamos separados. Abaixo había unha mestra e arriba o maestro, que era o marido dela. Éramos sobre 80 rapaces. Cando empezaron, tiñamos cuadernos pequeniños. Sí, silabarios, e eso, de silabarios e máis os de aprender a ler, aprender a sumar, restar e dividir. Bueno, o da escola tiño bons recuerdos. Doña Emilia non era como a que está contando esta muller aquí. Era unha escola tamén, só tiñamos un libro, e a tabla, mi madriña, cantábamos ali a tabla que non vexas. E as provincias e cousas así, iso tamén todo era de canto. E os jueves non tiñamos escuela, jueves á tarde non había escuela. Eran as letras, 5 son as vocales, A, E, I, O, U, e despois 22 as consonantes que as contarás tú. Ti, B, C, Ch, D, F, G, H, J, K, L, L, M, N, N, P, Q, R, S, T, W, X, Y, Z. Tamén nos aprendían a rezar. Sí, e a coser. Tamén tiñamos un día de costura pola tarde. E bordábamos pola tarde, na escola de Meira bordábamos pola tarde, que bordaba que era unha maravilla. Non sei, tiñamos unha enciclopedia, non tiñamos máis. Tiñamos unha pizarra, e un pizarrín, e unha libretiña. Eu non me acordo de ter moito máis. Tampouco. E tan rapaces pequeniños, recén entrados na escola, e máis tan os maiores, outros maiores que a min, e así, todos. A veces as demais atrás eran os cucos. As que sabían menos.
E chamaban entonces os cucos. Había o primer grado, o segundo e o terceiro, esos fíxenos, e despois de cuentas non salín de dividir. Eso sí. Ler, leía moi ben, moi ben. Escribía, e sin unha falta de ortografía. Sería de 9 a 12, que xa non estou segura, e a tarde normalmente era de 3 a 5. Bueno, Normal. non é que te explicaran eles. Dabanche unha lección para estudiar. E ti estudiabas, despois chegaban ali e puñíanos, se habíamos para esa lección 10 ou 12, puñíamonos así en corro. A unha pregunta, outro, eso era como nos facían. Levábanos así, moito alcerado, así. E despois... Si, o mapa, todo, ali a todo. A mí gustaba moito era os verbos, porque gustaronme sempre, e despois escribíos na man. Como nunca o sabía, sempre me preguntaba o mismo e nunca o sabía. Iso foi o que me gustou máis na escola a mí. Ao revés, Eu acordo o catón, e máis o silabario e a enciclopedia. 3 libros. Non, eu o libro que tiña era moito máis gordo que ese, un libro deses gordos, onde abarcaba todo. Pois mira, desde que se descubriu América e antes de descubrir América, todo o que se abarcaba, menos a Guerra Civil. Non, nós falábamos era de Nuestra Señora e Nuestro Señor. Ese tamén mandaban moito. Nós non sabíamos nada. Nin de Segunda Guerra Mundial, nin de nada. A historia era, para min, sinceramente, era do 1900 para atrás. Todo o que é historia, para atrás. Facían todo calor do gas, a máscara de carburo, despois a do carburo. Despois xa había o do carburo e xa era outra cousa. Que non era mestre, era aficionado. E aqueles facíanos de todo, tennos deixado incluso encerrados que a hora de estar de rodillas moitas veces, e de pé moitas veces. E a outro sí que lle ten cadrado, coincidido de estar así. Fun a Meira hasta os 10 anos, que marchou a profesora que tiñamos. Sí, eu tamén. Doña Marisa. Doña Marisa. Por cierto, moi buena. Moi buena profesora, sí, señor. Eu cando vin de Meira xa sabía dividir, xa sabía todo. Sabía quebrados, sabía de todo, cando vin da escola de Meira. Nos viñamos de outra profesora máis... Sí, máis clase. Sí. Que é esta daqui. Xusto. Bueno, porque enseñaba de outra maneira. De outra forma, tiña forma distinta de enseñar. Doña Emilia tiña preferencias. Sí. Porque había unha rapaza que era a que escribía no encerado todos os sábados o Evangelio, porque era a única que sabía escribir ben. Había outra que era a que lía todos os días, porque era a que mellor lía. Había esas cousas que un notaba que eran diferentes. Era zurda. E entonces viña a mestra, cando lle vía escribir ca man esquerda, claro, que non, que tiña que pasar, a mellor tiraballe da orella ou algo así, algo así ten dado. Pero sempre, eso moitas veces lle chamaba a atención, que tiña que escribir ca man dereita. Ui, ali, cando se mataba o porco, o raxiño, a paleta ou a espada, ou como lle chamábamos antes a espada, eso era sempre para a mestra. Millo para as galiñas, sí que se lle levaba patatas. Que antes había varios que se dedicaban a poñer así, despois tamén había un ali, como chaman. Había Pedro, había Don Evaristo. Non eran maestros, eu creo que non eran maestros. Bueno, Don Evaristo tiña algo de estudios, pero non sei o que. Pero eran persoas que estaban un pouco máis destacadas e entonces dedicábanse a dar despois as clases á parte. Aquí Asunción non, que Asunción daba todo o ano. No, eu teria 5 anos ou 6 tamén, máis ou menos, cando empezou a guerra, que non me acordo. Acórdome que prenderan a meu pai, estaba no Lazareto, nesa. Eu iba con miña nai a ver a meu pai, e levábame tapada con pañuelo de 8 puntas, con pañueliño negro, e levábame no tren, para non pagar por min, escondida debaixo do pañuelo. Acórdome como ahora, mi niño. Eu iba á escola. Iba á escola, acórdome. Foron 3 irmáns á guerra e un cuñado. Papá, 8 anos. Anque por dentro non fun máis caixa a doña Lola. Eu era burra, pero ela asnábame. No, antes da guerra estaba, despois da guerra non. Ela foi morrer na Moraña, ca filla. Sí, foi morrer con Lolita.
Ache dicindo, Esther, que estaba despois da guerra. Como? Dixe Esther que estaba despois da guerra tamén. Que estaba doña Lola dando clases despois da guerra. No. Que a mi irmá, aquela foi de Cerna. Era dura. Eu non teño bons recuerdos da escola. Eu, se fora hoxe, con ela non iba. Quedaría como a burra, sin saber ler e escribir. Eu mal recuerdo que levaba a parroquia porque o cura estaba en estacas, ela era cando eran para la iglesia, cando para todo era ela que facía. Era excelente. Era moi reta, pero eu obedecíalle. Era que tiñamos que rezar moito, sí, pero eu obedecíalle, entonces a mí non me machacou nunca. No, por resultei. Por eso despois estaría un pouco máis. Eu, cando, na miña edad, de verdade, eu, todo o que viví. Non sei se foi por estar solteira, senón. Era, hai que decirlo, era maestra máis cura. Estaría solteira, claro. Que tiña a nai e tiña a abuela. A abuela enterraron ali, en Arcos. Era tan reto, que temblábamos, non máis velo, o pasaponde para darlle o vuelo e este usted, xa temblábamos cando estaba na calle. O mismo era dentro. Pero, en cambio, ti tiñas un problema e non te sabías sacar, e non podía dar unha explicación. Tiñas que sacalo polos compañeiros, e a miña suerte que foi que me puñeron na casa, senón non daba sabido, né? O día que chegaba o inspector, había que estar moi quietos e moi firme. Nada, simplemente chegaba, miraba ao rapaz e preguntaba algunhas preguntas de matemáticas ou do que fora. Si, collía a mellor a libreta, miraba a escritura que tiñas ou o que facías. Era militar, xa era tablada, pensaba que fora militar, pero era tipo militar tamén. Pero que era perfecto. No horario, na educación, aprendíamos con a educación, facíamos falar en castellano, e despois metíamos cada patada que quería era de pánico. Que falábamos? Falábamos, é que habíamos falar daquela. Hombre, eso xa casi non se pregunta, daquela tiña que ser todo castelán. No, pero castellaneaba moi bien, pronunciaba la B e la V de maravilla, Sí. Cuidado. Sí, exactamente. A nosa que tiñemos en Meira, sabías cando tiñas que escribir con V máis con B, sin necesidade de dicir chuela, O castelán xa non falábamos nunca, champurriábamoslo porque non nos quedaba outra alternativa, tiñamos que facelo. Non é que aprendésemos a falar o castellano, pero tiñamos que falalo. Había que falar o castellano, e nós entre nós falábamos o gallego, pero cando falábamos con ele había que falar o castellano. Daquela pouco se iba á escola. Porque tiña que traballar, moita xente, eu recordo que, por exemplo, agora no mes de maio, que había que botar o millo, e había ali veciños meus que ao millor en todo o mes non iban un día á escola. De 14 anos eu xa facía tudo o que había que traballar. Pero eu era a máis nova e non me probei sequera. Fora dali non probei a escola ninguna. Eu tuve unha suerte, todo hai que dicirlo, de que afinada a miña nai levaba ela moito traballo, pero a escola eu teño outra irmán, e a escola mandou-nos sempre. Pensa que eu tiña que quedar moitas veces, que había que ir carvacas, ou había que ir botar o millo, ou había que ir fazer outro traballo. Tocábame máis a min, e a meu irmán. Porque era a máis grande, entón quedaba eu. Empecé aos 6 anos, e aos 11 xa salín. Tiña unha irmán moi pequeniña, e tiña que cuidala, porque miña nai tiña que traballar para manternos aos outros. Tiña 2 irmáns maiores, pero eles como eran homes, parece que tiñan que ir máis á escuela que as mulleres. Entón, quedaba meu. Todos os días, casi todos os días había que ir carvacas. E a escola quedaba atrás. Sí, moitas veces non había que quedar na casa por facer algo. Eu nunca perdi un día de escola por ter que quedar na casa para facer nada. Non. Pero, bueno, eu fui á escola hasta que tiña 11 anos, me parece, ou así, que despois eu non fui á escola, naceu un irmán meu, eu fui quen criei a meu irmán, que miña nai iba para a Beiga, eu tiña que quedábame na casa cuidando de meu irmán, e cousas así. Despois sí que me mandaron unhas clases particulares, fora a Xinzo, a de Gornidia, non sei se era Pepe de Gornidia, me parece que nos daba clase particular,
Pero despois xa non fui máis á escola. Hasta as 4 reglas, sí, sumar, restar, multiplicar e dividir, eso sabía. Pero non se estudiaba como agora. Chegábase da escola e non había poñerse a estudiar sin facer outra cousa. Non se estudiaba. Estudiabas na escola e adiós. Cando salíamos moitas veces da escola, ala, axudarme a poñer ali nas patacas, acabar lá abaixo, e vamos, antes de ir para a casa. Pero a partir dos 10 anos, ao mellor, igual fun 3 anos á escola, ou 4. Eu hasta os 14. Na casa había que traballar. Non sei quen era que dicía que foron moita á escola. Pois podes alabar de vir moita á escola. Ali había que rezar á entrada, á salida, e gracias que non rezábamos no medio. O catecismo había que saberlo, de forro a forro. A rezar. O que lle parecía, Sí. que tiñamos que ser vos, que sabía que ir a confesar. Moitas cousas así. E cando íbamos á doutrina, se non obedecías, había canazo limpio, Tiña unha cana grandísima. unha cana grandísima. Preparaba os rapaces todos de cuntis para a primeira comunión, preparaba para monaguillos na iglesia. Porque catecismo dábamos moito. Nos cando marchábamos era Ave María Purísima, usted lo pase bien. Ai, non, nos nada. E cando entrábamos era Ave María Purísima, buenos días, como está usted? Ou buenas tardes, como está usted? Bueno, nos a rezar tamén se aprendía, Como? A rezar tamén se aprendía. Bueno, a rezar cando entrábamos ou cando salíamos, sí, tamén facíamos algo deso. Que rezábamos, ao mellor, unhas Ave Marías, ou unha salve, ou cousas así. Ai, eu penso que ten ido á escola. Sí, na doña Emilia me parece que ten ido cura, sí. No, a nosotros tamén ten ido. Ave María Purísima. Y buenos días, ¿cómo está usted? Bien, ¿y tú? Bien para servirla. E o mes de maio facíamoslo todo o mes. As flores, poñíamos as flores á Virgen, facías o mes de maio. Rezábamos á Virgen. Flores a María, con flores a Porfía, que Madre nuestra es. Aquí ven... Con 6 anos facíamos a primeira comunión, estábamos preparadas, non saberíamos ao mellor sumar, pero sabíamos o catecismo de punta a rabo. Ainda teño unha pregunta que me preguntou, ainda sei a resposta hoxe, cando me preguntou o catecismo Lourdes, e por que así, e dixen eu, porque con sus dichos e malos ejemplos estitan a ofender gravemente a outros lo que se llama escándalo. Ainda estaba ali no catecismo, nunca máis, esta quedou aquí no meu... Eso non facíamos ben así a genuflexión, a máis a baixar a cabeza, reglazos, e volvíamos a aprender outra vez. Con 5 libros en cada brazo, parecía uns pantalliños ali no medio diante de todas, ali tiñamos os sitios, todas, así, 5 libros en cada ande, rodillas, e unha reja na boca. Tudo nesse castigada. A regla era para que non falara, pero eu mesmo así ría e estaba máis hinchada. Así. Canto tempo? Toda a mañá. E cando me cansaba que deixaba a regla, pafa para arriba, porque se te rincara de vos. Podes desacordo-me ben, non? Tiñamos que ir botar o verso, que levábamos tantos paus na escola como fora diante da Virgen. Cando nos salía mal, arreábanos. Ai, a veces ca regla, outras veces ca man. Tiña un dedal, porque ela bordaba, e tiña o dedal posto aquí, e cando eso dábanos co dedal na cabeza. E ao mellor botábamos uns cuantos días sin poderte peinar. Que a pizarra na cabeza levei tantas veces, máis de rodilla. Non, pejar tampouco pejaba, a verdad que non. Algúnas veces unha variña tiña, algúnas veces algún tamén levaba, pero non. Aquela non daba con cana, ou daba con regla, pero tamén daba ca cana india. Cunha cana na cabeza. Íbamos de rodillas a eira, puñíamonos hacia unha esquina, cos brazos en cruz. Os castigos a base de pau. E pegabache ou ben ca regla ou ben con un pau. Ou, senón, collía e dicíache, vas abaixo, á carretera, colles unha paucarena e subes para arriba. E puñeche un libro en cada man e de rodillas encima das arenas. Bueno, cando máis nos castigaba era cando se sabía que íbamos, cando era por carnaval, se nos disfrazábamos, ou cando era alguna festa íbamos bailar cos rapaces, tamén despois bomba tunda. Non lle gustaba que fóramos bailar cos rapaces. Non, agora que doña Emilia non nos arrear nunca, eso está clarísimo.
Salíamos ao recreo, despois íbamos a tomar a leite que mandaban os americanos. Exacto, leite de polvo. Sí, o queixo ese que mandaban tamén. Sí, dábanos de merenda. Sí, ás 11 da mañán. As nenas íbamos máis en grupo, os nenos marchaban máis, pero salíamos todos xuntos. Despois xuntábamos as nenas, porque tiñamos os nosos xogos e eles os seus. Pero separados sempre as rapazas dos rapaces. Sí. Tiña que haber Non mirado, podíamos xogar ca rapazas, porque senón No. éramos da cera de Rapaces enfrente. tamén cando nós, Non, os rapaces a un lado, os rapazas ao outro. Xogábamos ao marro, xogábamos á corda, saltar a corda, xogábamos ao escondite, bueno, esos xogos que había antes que discurríamos os rapaces antes, porque agora teñen todo feito. E antes tiñamos que discurrir. A pincha, tamén. Xogábamos ao cuadro, a calquer cousa, xogos de rapaces que había antes. Servíanos todo, Hasta xogábamos ás bolas. Era bailar a jota e máis a muñeira. Xa unhas cantábamos, outras bailaban. Cando íbamos unhas a bailar, as outras a cantar. Era así. E ainda íbamos cas vacas, pero ainda xogábamos. Ainda facíamos muñecas así de fariña, despois viña os ratos a comían. Moitas cousas. Xogábamos ao cuadro, a corda, as agachaduras, as peladas. A deixaba e montábamos, os saltaban por cima do lombo. E pegar uns cos outros. Eran xogos. Xogábamos ao balón cun balón de trapo, feito con trapos, claro, que non había pelotas. Facíanos o ferreiro un aro co gancho. o trompo, E o trompo. as bolas, os pelouros, a pasarlle o pañuelo, unhas ás outras, a tirarlle e outra collelos, a corda, as agachadas. A divertirnos. Cando non facíamos la jata, que dicía antes Esther, que nos facíamos la jata moi a menudo. Eso era unha institución. Será máis 3 ou 4 xuntábamos e collíamos e marchábamos po monte a xogar e olvidábamos da escuela. Non é así? Sí. Pois entonces... Tens toda a razón. Por eso. As mulleres sempre tiveron a razón. Hombre, eso non. Xa tiñen de pequenas. Bo, esa é unha mentira. A mí nunca me deron a razón.